As portas de Michelena 30 foron o escenario no que Pontevedra respondeu á convocatoria da Federación Española de Municipios e Provincias. Representantes do Concello, da Deputación e da Subdelegación do Goberno gardaron 5 minutos de silencio para condenar a invasión rusa en Ucraína. Que hai que esforzarse ao máximo, reactivar e dedicar esforzos á vía diplomática. Eu dixen desde o primeiro día que as guerras non resolven absolutamente nada, máis que deixando mortos e xente moi afectada e que afecta mayoritariamente a miles de personas. Son máis de 2 millóns xa que están neste momento salindo de Ucrania e afecta casi sempre as persoas máis débiles. Antes de participar nesta convocatoria, Carmela Silva asistiu a unha reunión convocada pola FEMP para abordar a situación e insistir na necesidade da posta en marcha dun plan de acollemento a refuxiados. Acollemento a refuxiados que tiña que ser ordenado, que tiña que ser coordinado por comunidades autónomas, o papel importantísimo que xoga o mundo local con esa capacidade que ten para dar resposta inmediata a situacións imprevisibles. Pola súa banda, Maica Larriba insistiu na implicación do Goberno Central para minimizar o impacto da traxedia. Ademais, os tres dirixentes fixeron finca na necesidade de coordinar a avalancha de solidariedade que está a provocar este conflito entre a sociedade. Hai unha avalancha enorme de solidaridade, de plataformas que se están constituyendo a lo largo de todo el territorio de Galicia y en ámbitos muy concretos de la provincia de Pontevedra que hay que ordenar. Y creo que ese es el trabajo pendiente. Hay que trabajar con mucha cautela, con mucha prudencia, porque el deseo de ayudar, la necesidad de sacar de ese infierno a tantas personas, pues tiene que tener un orden, tiene que tener unos cauces. A concentración sumáronse decenas de veciños que quixeron expresar tamén o seu apoio ao pobo ucraíno, entre eles un grupo de mozos que levaban cartéis en ruso con mensaxes en contra da guerra.